Gracias, presidenta. Bueno, estamos intervindo hoxe nas interpelacións para que Benedega e Iague non teñan a unha PNL e unha pregunta ao goberno, algo totalmente absurdo se mire dende o punto de vista que se mire. Pero aquí estamos a intervir nas interpelacións e despois interviremos nas mocións correspondentes. Intervimos en esta interpelación sobre o alarmante deterioro no proceso de transmisión natural da nosa lingua. O goberno galego decide que non é competencia súa, que a lingua cae, está en caída libre e decide cruzarse de brazos e culpa as familias. A culpa das familias que non transmiten de forma oral, non falan cos seus fillos e fillas en galego, como si eso non tuvera nada que ver coa política lingüística que se leva adiante por parte da Xunta de Galiza. En 2001 aínda se podía concluir que o galego era a lingua propia era a lingua tida como propia polos falantes galegos, pola maioría dos galegos e galegas. Hoxe en día xa non ocorre así, fundamentalmente porque se perdeu moitísima poboación galega falante entre a mocidade. A estas alturas cabe facerse unha pregunta: se os datos estatísticos que proxecta esta gráfica reflectira a situación do español en Galiza, que faría o señor Feijóo? Si nos dixeran que en Galiza a xente non fala español, que non é o seu idioma, que non o usa, que prácticamente moita xente non entende, seguramente habería unha campaña dende Madrid para potenciar e discriminar positivamente o español. Pero como é galego que desaparece, e como vostedes pensan en español, non lles preocupa que o galego este a desaparecer. E é unha cuestión política. Vostedes falan de convivencia cando estamos nunha situación de dominio dunha lingua sobre outra. É un dominio que se aplica dende a propia Xunta de Galiza. Eu recordo cando entrei neste Parlamento. Recordo o señor Pedro Arias, a súa primeira intervención en español, defendendo en esta tribuna que o español e o galego se podían utilizar indistintamente. Eso non é unha discriminación positiva para un idioma que está desaparecendo, para un idioma que corresponde única e exclusivamente a este país, que se nós non o mimamos, non o cuidamos, non o salvamos, morrerá. E vostedes, coa súa política, están precipitando a morte do galego. Están apostando porque morra o galego. Unha despreocupación pola lingua que non ten parangón e que non ten disculpa. Pero ademais é un escándalo cando nos movemos por Galiza e vemos os topónimos en español. Non hai forma de movernos polo noso país dunha maneira identitaria donde recoñezamos nos nomes dos lugares o noso país. Tamén temos que valorar que estamos nunha situación nova, nunha situación distinta doutros anos. Estamos nun momento onde as tecnoloxías da información globalizan todo. E o galego non está presente en internet. Polo tanto, todo que os mozos e mozas do noso país reciben a través de internet, o reciben en castelán. E a Xunta non fai nada. Non promove ninguna iniciativa, nin apoia a prensa en galego, as páxinas web en galego. Non hai unha política de aposta polo galego. Estes datos, salvando a distancia, fan necesario un chamamento como realizado no ano 16 do século pasado por Villar Ponte e que daría lugar á creación das Irmandades da Fala. Salvando as distancias, porque o escenario da lingua mudou radicalmente, como dixen. Se daquela preto dun 90% da poboación utilizaba o galego para enseñarlle a falar aos seus fillos e fillas, porque era a súa lingua de identidade, hoxe a nosa lingua recuperou ámbitos de cultura, pero para a maior parte dos nenos galegos e das nenas galegas xa non é a súa lingua de identidade. Estás a perder a transmisión xeracional da lingua, e os datos estatísticos son reveladores de que día a día o galego está a perder terreo en amplos sectores da sociedade. Todo isto sucede cun marco estatutario que ampara o uso de galego, cunha lei de normalización lingüística, cunha radio e televisión galega pública, con ducias de campañas de planificación lingüística, con centros de equipas de dinamización espallados polos centros educativos. É urxente poñer en marcha medidas de actuación a curto, a medio e a longo plazo.
É preciso un acordo nacional pola lingua, un acordo nacional que determina a folla de ruta de recuperación da nosa lingua, determinando mínimos avaliables nos períodos de tempo acordados. Un acordo nacional inclusivo que implica a maioría dos sectores sociais, que concrete medidas e mecanismos que aseguren a transmisión e o uso real da lingua propia de Galiza. Un acordo nacional que permita exceder e exercer na vida cotiá os dereitos das persoas galegofalantes. Algo que hoxe non está garantido. Eu teño tido problemas, por exemplo, no xulgado, con empresarios galegos que piden un traductor de galego a español porque non entenden o galego. É unha agresión o galego, unha agresión que non pode estar permitida, que debe de ser rexeitada abertamente polo goberno galego. Necesitamos un acordo nacional que obrigue a crear unha plataforma nacional dotada dos recursos necesarios en a que teñan presenza dentro do mundo da empresa, o asociacionismo, os sindicatos, os medios de comunicación, as familias, o ensino, a xustiza, a sanidade. É tremendo, outro día estuve no Hospital Xeral de Vigo. A información aos pacientes en esos dípticos que reparten solo estaba en castelán. Non existía información en galego. É imprescindible unha política clara e firme de discriminación positiva do galego nas relacións cos cidadáns e coas cidadás. Esta asociación do galego nunca pode ser percibida polo cidadán como un ritual forzado ou subalterno. O goberno galego debe acabar coa impunidade que se está a producir en moitos centros de ensino que non respetan a exigua legislación en materia de normalización. É unha absoluta falacia ou entelequia que no sistema educativo se tenda a garantir a competencia equilibrada nas dúas linguas, porque non é así. É imposible que sea así, porque non se parte do principio da igualdade. Se parte de dúas linguas posicionadas de forma moi distinta, unha dominante e outra dominada. Polo tanto, non podemos partir dun equilibrio, senón, como dixen, dunha discriminación positiva. Son escasos os exemplos das empresas que apostan pola lingua galega como lingua de comunicación. E, sin embargo, vemos, como por exemplo nos anuncios de Gadis e de outras empresas, o éxito que ten a lingua galega para as empresas. Porque liga non só a empresa ao país, sino ademais liga os seus produtos á calidade do noso país. Porque os galegos e galegas, ao contrario do noso goberno, estamos orgullosos e orgullosas do que producimos no noso país. O retroceso no uso do galego nos medios de comunicación é tremendo. Este goberno acabou con todos os medios de comunicación en galego. E, sin embargo, non aposta por recuperalos. Non hai nin a máis mínima vía de recuperación. Proliferan hoxe as emisoras de radio e televisión locais. É preciso aumentar a presenza no galego nestes ámbitos de comunicación e favorecer a corrección no uso do galego, precisamente con esos profesionais dos medios que hoxe están desempregados, con problemas para acceder a un posto de traballo mentras a nosa lingua morre e mentras dá vergoña escoitar a televisión galega, donde a traducción é penosa, donde hai un galego de pena. Preto do 70% do consumo cultural da mocedade está relacionada co mundo dos videoxogos e, sin embargo, a Xunta de Galiza négase a promocionar a realización de cine ou videoxogos en galego. Non hai xogos para nenos, casi non hai literatura para nenos en galego. Polo tanto, consideramos que é imprescindible pôr en práctica políticas de discriminación positiva a maior brevidade posible. Hai un punto de partida importantísimo, Plan Xeral de Normalización Lingüística, aprobado por unanimidade neste Parlamento no ano 2004. É un sólido punto de partida. Polo tanto, señores e señoras do Partido Popular, señor conselleiro, deixen de xogar ao frontón con estas cuestións. É unha irresponsabilidade que vai acabar con o noso idioma. Menos mal que vostedes deixarán de gobernar antes. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.